Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis, hoxe, xoves 13 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda, onde falaremos de festas. Esta fin de semana xa hai festas na parroquia de Cerceda, saberemos outras que haberá ao longo do concello, e tamén falaremos de axudas municipais. Están a tempo a solicitar a da escolarización para material escolar, libros de texto, ou axudas para transporte escolar. Tamén este sábado haberá un taller de poda de castiñeiros. Deso falaremos como de obras que están en execución no Concello e que onte foron repasadas polo alcalde e polo concelleiro de obras. Falaremos tamén de verán saudable, desa actividade que xa se está realizando, tamén do campamento de verán para a conciliación da vida familiar e laboral e da notificación das fogueiras do San Xoán, de a apertura do parque acuático que xa está funcionando e dos cursiños de natación este mes e o tempo para inscribirse. Falaremos de deportes, donde, neste caso, hoxe falaremos de un campamento deportivo que organiza o Atlético Cercedense. En canto tempo, as previsións para mañán son de que unha fronte traerá nubes e algo de precipitacións. Como decíamos ao principio, este fin de semana, sábado e domingo, son as festas do San Antonio en Cerceda. A Comisión de Festas de Cerceda xa ten todo preparado para que a xente que queira disfrute deste acto, que ademais terá estas festas unha gran carpa no campo da feira de Cerceda. Este próximo sábado, día 15, comeza cunha misa solemne e logo na sesión vermú estará a cargo do dúo Reflejos. Pola noite, gran verbena co grupo Bomba e tamén disco Impacto co Dillet Bermúdez e despois o domingo, día 16, sesión vermú co dúo Dilema. Como decíamos, a Comisión de Festas ten todo preparado, o campo da feira con unha gran carpa para disfrutar, por se o tempo quero impedilo, e tamén todos aqueles que queiran, segundo nos comunican, poden aportar xa para as festas, estas, para as vindeiras do Carme, incluso San Martiño, e poden facelo se queren a través da banca, nunha conta que ten habilitada a Comisión de Festas ou con calquera dos membros da mesma Comisión de Festas de Cerceda. E haberá máis festas de queixas o sábado 22 de xuño. Están no Bochinche este domingo pola mañán de 12 a 2 para aqueles que queiran colaborar tamén cas festas de queixas e tomar algo. As festas serán o sábado 22 con misa solemne ás 2 da tarde, sesión vermú co grupo Atenas e de 10 da noite en adiante verbena co dúo Dilema e o grupo Atenas. Ímonos agora con esas axudas que o Concello dá para a escolarización, para libros de texto e material escolar e para transporte escolar. Ata o vindeiro martes é o plazo para poder solicitalas. O martes sería o último día. Lembren que unhas son as axudas para libros de texto, material escolar, vestuario básico ou material informático, no caso de emprego da mochila digital, e a outras son axudas para transporte escolar, aqueles que cursen os seus estudios fora do noso concello, como é os universitarios, formación profesional ou ensinanza de bacharelato. Son axudas que se poden solicitar ata o próximo día 18. Poden facelo no rexistro, na planta baixa do concello, ou por sede electrónica. Teñen as bases tamén publicadas na páxina web municipal. E se teñen algunha dúbida, poden poñerse en contacto co Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta, ou poden chamar por teléfono o 981 68 60 68 polas mañáns na Casa do Concello. E agora falamos de novo dos castiñeiros, porque esta fin de semana se fai un taller de poda de castiñeiros. Dende a Asociación Forestal de Galicia organizan un obradoiro de poda de castiñeiro para a produción de castaña. Será este sábado día 15 de 10 da mañán a 1:30, de 10 da mañán a 1:30, este sábado día 15, na esplanada da Estación de Queixas Londoño. A inscripción é gratuita e poden obter máis información no 981 65 40 11 ou no 618 75 22 14.
hai que anotarse previamente, é gratuita, será este sábado, día 15 de xuño, pola mañán, de 10 a 1:30, xornada, un obradoiro de poda do castiñeiro para castaña, para a produción de castaña. Este sábado, día 15, na esplanada da estación Queixas Londoño. Na xornada de onte fixemos un repaso de obras que se están executando no noso concello, entre elas a ampliación da estrada en A Fonte, mellora do viario en Carballás, en Sandián, e tamén mellora do sistema de depuración na Avenida da Paz na Silva, tamén con Tubaxes, e da ampliación tamén da estrada en Morzós, que se está xa levando a cabo, con Tubaxes, etc. Tamén un Tubaxes se mellora en Longo, en Meirama. Tamén tivemos a oportunidade de repasar un vial na Trigueira, na que tamén se está mellorando. O arranxo e mellora do Aula da Natureza e tamén da Biblioteca da Silva, que se estaba pintando nestes intres e retocando no seu arredor. Tamén as obras da piscina municipal da Silva, que son con certa premura, porque xa en breve vai abrir neste verán, así que nos ali repasamos esas obras e tivemos oportunidade de estar co concelleiro de obras Francisco Boquete e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que foi o que nos dixo. Estamos hoxe facendo unha visita a unha decena de obras importantes que está acometendo o Concello, un Concello de Cerceda que no mandato anterior progresou moito e é visible en materia de mobilidade peonil, en materia de accesibilidade a importantes recursos tanto sanitarios como do eido educativo e tamén en materia de rehabilitación de edificios públicos. Hai que recordar recentemente a mellora no Museo do Moucho, a mellora no Centro Social de Xesteda, a mellora no Centro Social de Queixas e nese sentido seguimos progresando coa mellora da fachada desta aula da natureza ubicada no Xardín Botánico do Concello de Cerceda a carón do paseo fluvial do río Cabancos, así como tamén a rehabilitación enerxética que se está executando neste momento na Biblioteca da Silva. É moi importante ter en conta que cada 2-3 meses estamos facendo unha visita prácticamente a unha dúcia de obras distintas. Eso acredita o ritmo de obras que está tendo o Concello de Cerceda e que pretendemos que se siga mantendo. Hai que darse conta que neste momento estamos a piques de sacar a contratación o pós e o pós complementario do ano 2023, que é unha suma total de obras de 474.000 euros, aos que se lle unen os 435.000 que foron aprobados recentemente no pós 2024. Se a iso lle engadimos o dos 5.000 coa senda peonil de Xermar a Ribasoutas, que está a piques de estar contratada xa, que suma de base de contratación 792.000 euros. 1.700.000 euros en transición ecolóxica, xa estaríamos por encima dos 3.500.000. E aínda de outras convocatorias e de fondos propios hai outras actuacións moi importantes, como ven a ser a Escola Infantil Municipal que pretendemos ampliar próximamente, así como tamén o Estadio de Fútbol do Outeiro, que ten unha nominativa neste caso da Deputación Provincial da Coruña. Ao final, entre todos os recursos, estamos falando de que hai prevista e xa prácticamente atada unha inversión de cara ao futuro por parte do Concello de Cerceda que ronda os 5 millóns de euros. Nós somos un concello inversor, gústanos mellorar as distintas parroquias, chegar a todos os territorios e estamos moi satisfeitos de poder continuar con esa política e é o que imos a tratar de fomentar durante todo este mandato, como xa acreditamos tamén no anterior. As verbas do alcalde, Juan Manuel Rodríguez, falándonos das obras que se estaban executando e as outras que se van a executar nos próximos meses, van a comenzar. Cambiamos de tema para falarlles do verán saudable, porque é unha actividade que está enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do Concello de Cerceda. Xa se está levando a cabo os martes e os venres, se vai a levar a cabo, se está levando a cabo ata o 5 de setembro. Hai dous turnos, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde, turno de 8 a 9. E se alguén quere sumarse, podería facelo. Ten que saber que van a facer actividades de todo tipo, ximnasia de mantenimento, stip, aquagym, yoga, andainas, cachibol, e ten un precio de 9 euros ao mes para os maiores de 65 anos e de 13 euros ao mes entre 18 e 65 anos. Se queren inscribirse, poden facelo na planta baixa do Concello, no rexistro.
Tamén aí no rexistro na planta baixa do Concello poden anotarse o campamento urbano de verán que organiza o Concello de Cerceda para, ao longo da época estival, para a conciliación das familias e como alternativa de ocio para os máis xóvenes, dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 a 2, dispoñendo tamén dun horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde para quen o precise, e incluye todo merenda a media mañán e o horario ampliado tamén incluye o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que tamén se farán saídas ao Parque Acuático, entre outras cousas. Decir que as inscripcións están abertas ata o próximo luns, día 17, teñen de plazo. Poden inscribirse no rexistro no Concello, na planta baixa ou por sede electrónica, na web municipal. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada unha e o precio por quenda é de 50 euros. Sería 70 euros para aqueles que queiran o horario ampliado. Lembren que se teñen irmáns na mesma quenda, o precio sería de 30 euros. Lembramos que está aberto o plazo para notificar as fogueiras do San Xoán. Tradicionalmente, as fogueiras do San Xoán na noite máxica do 23 ou 24 deste mes de xuño, para poder realizalas hai que comunicar previamente no Concello de Cerceda ou ben por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es, indicando a persoa responsable, teléfono e tamén indicando o lugar onde se vai a levar a cabo, ou por teléfono de Medio Ambiente. Poden chamar este teléfono 881 04 67 76 polas mañáns. Tamén se poden achegar a casa do Concello. O plazo remata o día 21 de xuño, ás 12 do mediodía, sería o último día. O Concello tamén paralelamente publica un bando no que se explica unha serie de normas para evitar accidentes e garantir a seguridade de todos os que acudan ás fogueiras e os que están ao seu arredor. Agora lles falamos, en este caso, si queren, vamos a cambiar de tema para falarlles da apertura do Parque Acuático, porque onte abriu as portas, antonte, mellor dito, luns abriu as portas o Parque Acuático de Cerceda e vai a estar aberto ata o luns 9 de setembro. Está aberto con normalidade, xa hai moitas excursións que están disfrutando, aínda que o tempo é fresco para elo, pero si así os nenos e nenas que se achegan disfrutan das magníficas instalacións que dispoñemos aquí no noso Concello. Lembrarlle que dentro tamén das instalacións deportivas, a piscina climatizada de Cerceda ten un horario agora de verán, a piscina climatizada, que vai a ser durante este mes de xuño. O horario vai a ser igual que habitualmente, de 9 da mañán a 9:30 da tarde noite, e tamén o horario para a xornada ou para o mes de xullo só será pola mañán, de 9 a 2. No mes de agosto vai a estar pechada e o 9 de setembro volverá a abrir con horario normal. Estes días, no mes de xuño, tamén está aberto o plazo para facer a inscripción das plazas concedidas para os cursiños de natación para a próxima temporada. Teñen que facelo presencialmente na planta baixa do Concello ou a través da sede electrónica. Xa nos deportes falamos do campamento de verán do Clube Atlético Cercedense, porque ata o vindeiro día 16 de xuño, ata este vindeiro domingo, hai de plazo para anotarse no campamento deportivo organizado polo Clube Atlético Cercedense para idades entre 5 e 14 anos nas instalacións deportivas do Roxo, e vai a ser polas mañáns de 10 a 2, do 25 de xuño o 28 de xuño e do 1 ao 5 de xullo. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden facelo nas propias oficinas do clube, ali mismo no Roxo, ou se queren por teléfono, chamando o 619 92 87 24 ou no 686 17 40 69. Se trata do camping, ou mellorito do campamento de verán do Clube Atlético Cercedense. A todo domingo hai de plazo para anotarse.
Xa rematamos co tempo, logo do paso da fronte esta noite de xoves, esta noite que tivemos, Galicia vai a quedar mañán nunha circulación de ventos do oeste que traerán aire húmedo. Con esta situación mañán agardamos ceus anubrados con precipitacións febles e ocasional. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentres que as máximas sufrirán un novo descenso, quedando en valores moi baixos para esta época do ano, con ventos que sopran de componente oeste frouxos. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.